O Goberno Central flexibilizou a dispensación dos medicamentos veterinarios. Os profesionais piden máis accións, sobre todo no referente aos antibióticos, normativa que cumprirá un ano en xaneiro e contra a que os veterinarios seguen a manifestarse. O Executivo Central aprobou modificacións do Real Decreto 666/2023 para modificar a dispensación de medicamentos no ámbito veterinario. O Boletín Oficial do Estado recolle dende hai semanas novidades para prescribir soros, medicamentos inmunolóxicos ou suplementos vitamínicos para os animais. Escoitouse hai uns meses que se relajara un pouco o tema con respecto ás prescripcións e relaxouse con respecto ao tema de venta por parte dos veterinarios. Temos que facer tamén con receita veterinaria, pero agora sí que o podemos ceder aos veterinarios os medicamentos, algúns que hasta ahora non podíamos. En cuanto ao tema dos antibióticos, sigue igual que estaba. Os antibióticos están catalogados en esas fases que estaban catalogadas antes e non podemos dispensalos como pensábamos dispensalos desde o principio. Medida que supón unha lixeira mellora para os profesionais. Cambiou un pouquiño para decir que fan algo, non? De que nos dan un pouquiño de cancha, por decirlo de alguna maneira, non? Se dan conta de que non podían seguir por esa línea e que hai que buscar unha solución. Non é a solución correcta para a miña forma de pensar, non? Pero, bueno, a ver se isto varía algo máis e conseguimos que de verdad podamos nós tanto ceder os medicamentos como prescribir o que queremos nós prescribir. En xaneiro cúmprese un ano do cambio da normativa con respecto á prescripción de antibióticos, medida contra que os veterinarios protestaron nos últimos meses. En principio seguimos todavía con movilizacións, de feito este fin de semana pasado me parece que foi en Madrid, se sigue con movilizacións para intentar conseguir algo, porque estamos aí que sí que non, de verdad que en repercute, volvo a decir como dixen desde o principio, en os propietarios e nos animais. A nós, de verdad, incluso este tema de non ter que ter nosa medicación dispensalo todo mediante recetas, hasta sería unha cousa beneficiosa para nós, pois non teríamos estocaxe aquí de medicamentos, pero para os propietarios terían dous problemas, un, o suministro, e dous, que aumentaría o precio, porque terían que pagar por unha receita. Escenario no que tamén se alongarían os prazos á hora de actuar de forma directa na doenza do animal de compañía. Porque nós sabemos máis ou menos os medicamentos que movemos e temos para o que facemos, non? Pero, claro, nas farmacias eles non están acostumbrados a tratar con medicamentos veterinarios, e aínda que dan un bo servicio, porque non me vou a enfadar con ningún colectivo como son os farmacéuticos, dan un bo servicio cando nós, bueno, pois colaboramos un pouco con eles, pero aínda así non poden dar o mismo servicio que a nós. O sea, eu no momento, xa, unha urxencia, por exemplo, se necesita levar unha medicación, xa leva directamente daqui. Non teria que ir despois a unha farmacia, esperar a que yo conseguiran e todas estas historias. As farmacias teñen unha maior infraestructura no relativo aos medicamentos, pero non teñen a mesma formación que os veterinarios para coñecer cales son os máis usados. Que moitas veces para conseguir medicacións hai un lapso de tempo de entre 24 e 48 horas, que ás veces son decisivos para un tratamento. Ademais, sí, aínda que non tuveran existencias, pero claro, terían que esperar a que llas serviran. Estamos falando de que non é inmediato. O sea, eu falo con os meus provedores e a mí me mandan tamén en 24 ou 48 horas teño unha medicación aquí. Pero eu sei máis ou menos o que movo según as temporadas, sei máis ou menos as patoloxías que suelen aparecer. Eles non saben, entonces non poden ter unha estocaxe ao tolo, unha estocaxe de non saben tampouco o rango de pesos dos animales, non saben moitas cousas. Llobo reclama que se escoite os profesionais e o goberno dé a solución a esta problemática que se está a dar e que pode afectar á saúde das mascotas.